Paula Carballeira, non fai falta presentación para o traballo de Paula, que como ben sabedes é actriz, dramaturga, escritora, narradora oral. Dentro da súa obra para o público infantil e xuvenil temos desde álbum, ilustrado, contos para o público xuvenil, ela abrangueu tamén poesía. Dentro da súa produción teatral, para a representación, como Berro Bambán, tamén de escrita e publicada, nos escollemos dúas obras que nos parecen especialmente importantes. A primeira é de Daniel Peirao, que fala de Castelao, da emigración, pero desde outra perspectiva xa nos contará, e tamén as alumnas. As alumnas non é polo que recibiu o Premio Nacional de Teatro, a nos xa nos gustaba de antes, e xa te queríamos e xa te admiramos de antes, sin que houvese Premio Nacional. Pois unha obra que non é especificamente xuvenil, pero sí que se pode perfectamente ler no bacharelato, cuarto da ESO, diríamos que sí, que trata precisamente a memoria dun dos colectivos máis represaliados que foron os docentes. Deixémonos con Paula. Quería comentar unha... Sí. Quería comentar unha cousiña. Temos moitas autoras e temos unha librería moi próxima que é a Lila, a que lle pedimos que fixe unha selección das obras das autoras que van a estar aquí hoxe. Entón, pois, bueno, vai haber descanso, despois van a abrir pola tarde, se alguén quere achegarse a ver as obras, mesmo a mercalas, mesmo a pedirlle que volas asinen, pois está esta posibilidade. Pois vou preguntar unha cousiña técnica. Pódome levantar? Non. Sí. Eu pois estaba grabando que o mellor é que desde aquí non se vos ve moi ben e supoño que a vos paso mesmo con nosco. Nada, sabes. Primeiro, bueno, vou a empezar cos agradecementos, sobre todo, bueno, agora que teño aquí a Iria, que é un placer escoitarte, Iria, que ben falas, e a vos, sinceramente, compañeiras, compañeiros, teño moito que agradecervos, as persoas compañeiras de escrita, pero tamén as persoas que traballades en centros de ensino. Eu creo que todas as persoas que escribimos en Galicia temos moito que agradecervos, pero no meu caso particular foi increíble o que aconteceu coas alumnas, tratándose de literatura dramática, que isto sempre insisto, porque o teatro lese moi pouquiño, desta maneira, sobre todo o teatro pensado, como dicía Eva, para xente adulta. Que se está traballando moito en centros de ensino pois a partir de cuarto da ESO, tamén primeiro e segundo de bacharelato, e como autora as experiencias son magníficas, acudir aos centros de ensino e falar sobre estes temas dos que habitualmente pois non se fala ou non hai moita idea, non? Eu vou como boa narradora oral, vou ir cronolóxicamente, falarvos das obras, e vou empezar por un proxecto que curiosamente se chamaba Facer Memoria, e vou interpelar a José, porque lle estou dando eu son analóxica. Entón vou dicir, José, pon aí o do este. E a miña sorpresa foi que a xente quería escoitar, pero tamén quería falar. Moito. Sobre todo a xente maior que camín, por poñervos unha franxa, non? Querían falar. E aí decateime de que tiña moito interese en non esquecer, en que non se esquecesen algunhas cousas. A súa vida, acontecementos que de non ser, o que levamos falando, non? De non ser por esas persoas que darían no esquecemento, entón pensamos en facer este proxecto, Facer Memoria, que se trataba de ir por concellos, por diferentes lugares de concellos e sempre en colaboración co concello ou coas asociacións de veciños a recuperar a memoria oral. Non íbamos tratar especificamente a memoria histórica, senón memoria en xeral, non? Memoria de lugares, de toponimias, memoria de persoas, pero sempre saía a memoria histórica. Por iso que estamos falando, non? De que non se esqueza. Aquí pasou isto. Moi relacionada co que acontecía en cada concello. Entón, elaboramos este proxecto que se partía de... Traballamos co colectivo Mazarelos, que non sei se vos sonas, son rapaces e rapazas daqui de Santiago de Compostela, xente moi nova, que nos facía, pois, primeiro unha visión xeral do que acontecera nese lugar. Porque eu, por exemplo, teño, en Fene foi un dos lugares que de onde son eu, teño unha noción, pero o que aí me atopei de súpeto foi moi revelador. Acontecía sempre isto, non? E para non liarme moitísimo, quero comentarvos o que aconteceu en Teo, que é onde vivo eu agora, non? Sempre intentamos facer un diálogo interxeracional.
tamén para que a rapazada saiba o que aconteceu no Concello e coñezan, e de súpeto se sorprendan coas memorias pois, da súa familia. Non? O que aconteceu en Teo foi que unha rapaza, Alicia, digo vos este nome porque a mí que me gusta moito estas cousas das linguas e das orixes dos nomes, non sei se sabedes, pero Alicia é de verdade, non? Ven do grego e significa verdade. Digo, eu que sei, por cousas simbólicas. E Alicia é unha rapaza que agora terá 20 e pico anos, fixo un traballo cando ia na escola de Luou sobre a mestra de Oza. Son lugares de Concello de Teo. Eu vivo en Oza, e ela fixo un traballo sobre a mestra de Oza. Curiosamente, cando houve unha mestra en Luou, María Vidal, digo de memoria, pero bueno, hai datos. Hai poucos datos desta mestra, hai moitos máis da mestra de Oza. Falamos da época, pois isto, da República, Guerra Civil, e sobre todo as comisións de depuración do Maxisterio, non? Que a mestra de Oza non lle afectou, pero a mestra de Luou, sí. A mestra de Luou foi encarcerada, saiu do cárcere porque o seu home era o practicante, e o practicante tiña boas relacións co Concello, sacou a súa muller do cárcere. Non? Marcharon de Teo. Hai moi pouco desta mestra, hai moito máis da mestra de Oza. Por iso Alicia leu o seu traballo, un traballo que a min me saltaban as bágoas. Unha rapaza tan nova, falando de memoria, da memoria das mestras, e eu daquela xa estaba traballando sobre as alumnas, que agora paso vos aí a memoria das mestras. Non? Algo bonito que ten o teatro é que, bueno, facer memoria, facíamos esta recolla de maneira dramática. Entendedeme, dramática no sentido amplo da palabra. Que era facíamos encontros en teatros, para que a xente escoitase da voz das persoas que guardaban a memoria e eu conducía un poquinho a cousa. Non? Pero logo, o teatro en sí, a literatura dramática, a mí o que me interesaba, isto se me tedes escoitado neste aspecto, porque creo que o teatro ten algo que non teñen outros xéneros literarios como perdón e permiso, que é darlle vida ás personaxes, darlle vida física. Darlle vida pois, en escena, con actores e actrices. Non? Pois mira, de facer memoria de Teo, este é un rapaz que contaba a historia dun fuxido, non? Un fuxido moi famoso no Concello. Agora, José, se me pos ainda que supoño que viste esa obra, se non pasa nada, vai estar aquí o día 11 de febreiro, creo que sesións escolares, creo. Mirade vos, non? Pois, bueno, esta é a obra das alumnas e aquí vedes dúas actrices que encarnan a Rosa e a Elvira, non? E é moi bonito porque teñen vida, de súpeto. Non sei se listes a obra, que non quero facer spoiler. Bueno, a obra é un posible encontro de dúas amigas de infancia, non? Rosa e Elvira, que escolleron dous camiños distintos da vida despois de ser alumnas de María Barbeito. Claro, o bonito para min é velas encarnadas. Bueno, o bonito para min foi imaxinalas. E agora vou aquí actrices, que é unha pena, porque se non lestes o libro xa lle despoñer as caras das actrices, cando o ideal é que vos, igual que as persoas que leen os libros, non? Antes de velos, ou ben no cine ou ben no teatro, e poñades as vosas caras, os vosos recordos, os vosos corpos que creedes a Rosa e a Elvira. E a posibilidade que ten o teatro é que iso se leve a escena. Que isto, non sei se o sabedes, agora hai unha obra do Centro Dramático Nacional, 1936, que se agotan as entradas ali por onde vai, porque precisamos eso, non? E precisamos velo. Precisamos velo, o bonito que ten o teatro en relación... Bueno, bonito. Parece que estou comparando e que sempre vai gañando o teatro. Pero entendédeme. En relación ao cine, é que hai moita máis capacidade de imaginación, de suxestión nas persoas que veñen as obras de teatro, precisamente porque no cine as imaxes están creadas dunha narrativa audiovisual, desde unha narrativa audiovisual. No teatro, as imaxes estánse creando, non? É o feito presencial e o feito do directo do teatro, non? Entón, claro, o que vos contaba con esta obra, María Barbeito non aparece. Aparece como referente, pero non como personaxe. Que na seguinte, en Daniel Peirao, Castelao sí que aparece como personaxe, non? Entón, o que falaba Iria, o que comentamos da realidade da ficción, non? Claro, iso no teatro é un xogo maravilloso, porque todas as persoas que ides ao teatro sabedes que iso é ficción.
non? Por moito que apareza aí, pois que aparecese María Barbeito ou que aparezca Castelao. É ficción, non? Aí poñemos nós moito. Ainda que vexamos unha actriz, vexamos un actor, por exemplo, na obra de Castelao, quen fai de Castelao é unha actriz, por exemplo, non? Que dá perfectamente a imaxe de Castelao neno, que tamén é o que se xoga aquí, non? Pero no caso das alumnas, o feito de poñer a Rosa e a Elvira en escena é que detrás hai moito máis. Están Rosa e Elvira que representan, que personifican dous tipos de mestras, non? Unha que deixou de ser mestra, Elvira, Rosa, que sigue sendo mestra noutros tempos. E insisto, perdón se son redundante neste tema, o que a mí máis me interesou de escribir a obra, cando a mí me encargaron algo sobre a muller no franquismo, eu decidime pola educación, porque precisamente podíamos tocar todos estes temas dos que estamos falando, non? E aínda queda moito, moito por descubrir en todas as mestras e mestres que son, bueno, imprescindibles para estar hoxe falando galego, para ter hoxe a literatura que temos, non? Pois, que vos... Na época, o sea, nas alumnas, partimos da Segunda República, María Barbeito, Guerra Civil, e despois ditadura, non? Con todos os cambios educativos que houbo, que tampouco son tantos anos, e houbo moitísimos cambios na educación, sobre todo das mulleres. E vos, mellor, vos non, estou falando así en xeral, non? Ten iso agora moitísimo sentido. O sea, se vos sodes docentes, saberédelo. Eu falo no meu contacto indo polos centros de ensino coa rapazada, non? Como de súpeto a sorpresa. Mesmo que vos faxerades moita mediación, porque eu teño atopado tamén en institutos que as profesoras miran para baixo como dicindo, mira que lles dixen, mira que lles insistín, e aínda así che siguen facendo as preguntas, non? Por poñervos un caso, nun instituto me dixeron, como te imaginas a Rosa e a Elvira? E dixen, no, como imaginas ti a Rosa e a Elvira? Eu teño clarísimo. As dúas co pelo por aquí, por debaixo da cintura, a Elvira pelo liso, por debaixo da cintura, solto, como decía ela o vestuario de Elvira, como é un poquinho máis recatada, non? Pois unha saia super cinxida, mini saia, eso sí, medias de rejilla arrecatada, medias de rejilla e zapatiño de tacón, pero pouquiño, non? Porque iso está no libro. E logo Rosa, non, Rosa de pantalós, Rosa... E eu decía, sabes que a obra empeza en 1970? E así, como pasa? E a profesora destes momentos que miraba para baixo dicindo, mira que lle dixemos... Mira que falamos da época, non? E das restriccións que había para as mulleres. Ou cando me preguntaban si o manual da boa esposa, como se correr inventar iso? Está inventado, existía. Esta Pilar existiu de realmente, e as mulleres moitas veces tiñan que levar ese tipo de conducta, e me miraban como dicindo, pero de que país ves, non? Bueno, pois esta serie de cousas, o importante que é, tamén para, sobre todo para as xeracións de agora, porque se perdemos a memoria, non sabemos de onde vimos, non valoramos moi ben as loitas que nos precederon e tampouco somos quen de reflexionar sobre o estado no que estamos, non? Como non me quero enrollar moitísimo máis, moitas gracias, José, imos pasar a Castelao. Así son analóxica. Así llevo dicindo, pero así coñecedes a José. Bueno, esta é a actriz Cris Collazo, que fai de Castelao. Castelao xa hai máis cousas, non? De María Barbeito tamén, que conste. De María Barbeito hai moita documentación, hai imaxes de María Barbeito. Da mestra de Luou, por exemplo, non hai tanto, porque aínda ten familia. Entón a familia sí, a familia ten imaxes pero non hai tantos documentos, solo... Unha cousiña máis antes de pasar a Castelao, esta mestra de Luou, que a mí me parecen fascinantes as biografías destas mulleres, non? Tiña unha conferencia sobre a ignorancia. Entón é moi interesante, non? Sobre coñecer para afastar os medos. Me pareceme moi interesante este tipo de, bueno, pues de conferencias que daba, e todo iso non quedou nada da conferencia, non quedou nada rexistrado, que é unha represalia, non? Para min, pues, non é como a morte, pero é outro tipo de morte, que é o que lle aconteceu a María Barbeito, non? A represalia con María Barbeito é non volves a formar a ninguén, nin sequera de maneira privada.
porque sabedes que moitas mestras tiñan prohibido o ensino público, pero nas súas clases daban aulas. Non? María Barbeito tiña totalmente prohibido. E para unha muller que dedicou toda a súa vida a renovación pedagóxica, que iso lle fose quitado, tivo que ser unha pequena morte, non? Tamén. De María Barbeito, como vos decía, hai imaxes, entón ti te podes crear un personaxe, como no meu caso, non? Como alguén que vai facer unha ficción. Pero non quixen poñela en escena porque hai moita documentación e eu sentime moi responsable. Eu non sei se as persoas que escribides sobre persoas reais vos pasa isto, non? Pero a min, que despois digo, vais a ver no teatro, seguro que queda alguén que me vai dicir non é así, que hai xente así mala. Entón vai che dicir, así non era, non? E claro, despois descubres que a xente non é así cando na Coruña, na representación das alumnas, eu vexo baixar polas escaleiras a María Barbeito. Así. Vos non se vos ve nada impresionadas, pero a min sí, que traballa moito con máis alá, de repente vin a baixar e dixe, a ver que me vai recriminar, non? Era a neta de María Barbeito, igual polas fotos, non? Fixen algo mal, José. Non, eu sigo. Vale. Pois nada, a darme as gracias por recuperar a memoria da súa avoa, non? Que son as cousas bonitas que seguro que nos acontecen moitas veces, as persoas que traballamos coa realidade e coa ficción. En casa, o xogo, porque para min escribir teatro é sempre un xogo, o xogo era outro. O xogo, tamén nesa época de Castelao, que hai pouca información, pouquísima información, non? Cando Castelao era neno, xusto antes de irse a América. E a min parecíame, claro, o bonito tamén de que ás veces te pidan obras e que che dan unha serie de requisitos que para min son retos, son xogos, non? Pois iso, o número de actores e actrices, que sempre me din 2, digo, 2. Coas alumnas ben, porque dixen Rosa, Elvira, fin. Pero con Castelao dixen, pois eu vou meter máis personaxes. Si vedes a obra, vedes, bueno, a que fai de Castelao só ten un, pero a outra pobre actriz veredela entrando e saindo continuamente, non? Para facer os outros personaxes, porque dixen, pero que eu só con 2 personaxes? Si que tiña claro que os 2 personaxes centrais iba a ser Castelao e unha muller. Porque aínda hoxe en día fan falta moitas personaxes femininas. E a personaxe feminina era Baltasara, que eu collín dunha mención de cousas de Castelao, pero gustábame a imaxe desa rapaza criada por todo o mundo, non? E darlle vida escénica a Baltasara parecíame moi bonito tamén, non? Entón, casi sempre, eles dous levan a historia, pero eu quería, que pasa? Me estou pasando. Facedeme, decidemo claramente, Cala un pouco. Como vos imaginaríades vos a Castelao? Bueno, pois segundo as imaxes da época, non vedes que collendo esta imaxe de señor, pero en neno, que é moi gracioso tamén, non? Ver a Castelao neno, non? E ver tamén un neno como Castelao. Falaba ao principio Pilar dos temas transversais, non? Queres tratar un tema como é, pois, neste caso, non, a emigración, neste caso tamén, pois, as circunstancias en concreto que fan de Castelao, o que logo sería Castelao, pero logo hai outras cousas, non? El Castelao, se nos poñemos na perspectiva de hoxe en día, sería un neno, a ver, non vía ben, forte non era, estaba enfermo todo o tempo. Home, sería un neno susceptible de ter bullying, non? Así, refuxiábase nos debuxos. Cantos nenos, nenas coñecedes así, non? Se traballades con... A min interesábame eso, pero non para victimizalo, non? Senón para decir, ten outras, o que estamos agora traballando moitísimas veces cando lle damos a alguén a ler un texto, non? De, pensa non no que... nas limitacións según a maioría, non? Pensa o que ti tes de especial, non? Ainda que sone un pouco naif isto, non? O que fai a cada persoa especial, porque os grupos xa sabemos o que pasa, non? As maiorías. Entón, gustábame incidir niso en Castelao, e igual que en Baltasara, non? E aquí tamén hai un tema que me interesaba moito tratar, que era os estratos sociais, non? Como a guerra non afecta igual a todo o mundo, a inmigración tampouco afecta igual a todo o mundo. E tamén me lembro que traballando estes días sobre un proxecto que desto Eva sabe, pero só sabe Eva, pois sobre as mestras tamén na miña zona,
bueno, que non sei como poñer isto en algún texto, pero teño que poñelo. Porque os recordos das mulleres eran impresionantes. Todas, malísima. Unhas mestras, non? Malísima. Pejaba, era destas mestras, me dicían a mí, destas mestras franquistas, que pejaban. Entón, estas eran unhas, non? E logo unha que decía, discriminaba. A xente que ia á migración trataba a mellor, porque sabía que lle iba a chegar moitos cartos. Que a xente que quedaba ali, que foi algo que a mí me chamou a atención, non? Que a xente que quedaba ali, que vivía da terra, non tiñan a ninguén emigrado, entón non lle ian reportar moito, pero a xente da emigración sí, non? Bueno, pois tratar esta serie de temas, e no caso de Daniel Nopeirao, para público infantil familiar, porque sabedes que os nenos e as nenas non van sós ao teatro, nin soas, ou van con Bosco, ou van coas familias, non? Por eso as persoas que escribimos teatro para público infantil familiar, tamén traballamos isto, que haxa pontes para todo o mundo. Que haxa pontes para os nenos e as nenas, que haxa pontes para a xente adulta que vai con elas. Que haxa niveis de lectura, digamos, se pode falar de niveis de lectura nunha representación. Nos libros xa sei que sí. E tamén a miña idea coas alumnas tamén era esa, tecer pontes entre diferentes xeracións, diferentes épocas, e establecer ese diálogo interxeracional que, como vedes, no meu caso, así a presenza palpable, foi desde o podcast de Facer Memoria. Eu animo, se vos gustan estas cousas, a escoitar o podcast, non por nós, que éramos moi noviñas nesto, entón, bueno, a nós podedes pasar, isto tamén se pode pasar para adiante, pero as testemunhas da xente, as historias que contan son moi interesantes e duran moi pouquiño. Igual que, así como vos animaría noutro contexto a ir ao teatro, bueno, sempre, todos os contextos son vos para ir ao teatro, pero neste caso tamén vos animaría a ler teatro, a imaginar teatro. Eu creo que as dúas cousas están interrelacionadas, porque se ao mellor non ides ao teatro, como lles pasa a moitos rapaces e rapazas, faltalles os códigos. Teme preguntado tamén en institutos. Por que pos todo o tempo Rosa Elvira, Rosa Elvira, Rosa Elvira, Rosa? Home, para que saibas quen fala. E dice, a ver, no teatro contemporáneo podes poñer un guión, non? Pero ao mellor a vos resulta máis complicado. Igual que me recriminaban. Pero pos poucas cosas polo medio, as anotacións, non? Para nos imaginar, e precisamente para que vos imaginedes, que sabedes que se traballades con rapaces e rapazas, que iso talles moita rabia, ter que traballar na imaginación, non? E o teatro exixe un poquinho máis de traballo. Pero, e xa pecho, xa me calo, grazas a vos, insisto, non sabedes o importante, ou se o sabedes, eu insisto para que o valoredes máis, o importante que é o vosso traballo de mediación, agora que esa palabra que sempre existiu, non? Pero é moi importante para nós, porque sen vos non se leería teatro directamente. Non sería teatro como se lee. Quer dizer, ata vos, ata chegar a vos, a xente que lemos teatro, normalmente porque facemos teatro. Polo xeral, non? Pero grazas a vos está lendo xente teatro que non é que despois vayan facer teatro, ou mellor ni sequera fan teatro, pero imaginan teatro. E eu creo que a través do teatro podemos tratar todos estes temas e darlles unha vida que para min, bueno, acabo con isto, que me parece unha frase bonita para acabar, que no teatro todo é presente. E está ben que non deixemos o pasado no pasado e que non pensemos que o futuro está por vir, senón que todo é presente. Pois moitísimas grazas. Sí.